Pois aquí estamos tamén para cumplir promesas, porque deso se trata, e así Emilio non me dá caña, cada vez que digo, oye, nos comprometemos a que dentro de non sei que vamos a facer unha cousa. Bueno, pois Emilio Vila, como estás, compañeiro Emilio? Ola, moi bons días, que tal a todos? Pois hoxe creo que non fai falla a presentación, porque xa o presentamos daquela, fai un par de meses, agora volvemos, pero noutro lugar. Pero O ves como señor pero o señor Ca ves como que? cumplo promesas, non? O señor Capitán Tarteras, tamén conocido como Daniel Ferreiro. Bos días. Daniel, Bos para días, ti ahora como estamos? son boas tardes, aínda que a entrevista, Aquí xa son boas noites. boas Aquí noites. son boas noites xa. Bueno, Sí. nos prometimos no seu momento que queríamos volver a ter unha conexión contigo, pero contigo subido no barco, porque te collimos na outra entrevista, pois estando en terra, eh, canto levas xa en alta mar? Xa levo 3 meses xa, xa nos falta un mes para ir para casa. Un veciño para ir para casa. Xa, sí, máis ou menos. Pode Bueno, ser un pouco máis, un pouco menos, depende un pouco do peixe. bueno, ti fíxete como cambia a cousa, non? De estar en terra, con a tranquilidade de estar en terra, con cuns horarios un pouco máis adaptados á vida, o que é estar en alta mar traballando subido no barco, non? Sí, é diferente, é diferente. Sí, aquí os horarios marcos un pouco a pesca, bueno, levántaste moi temprano, deitaste máis cedo, é dicir, aquí son ahora pois as 8:00 e pico ou así, xa todo o mundo máis ou menos está descansando, que non está de guardia ou tal, xa cada un está no seu camarote pois para descansar xa demos a cea, nada, todo ben. Ou sexa, que tes que terminar rápido a entrevista para ir a dormir, non? Sí, bueno, nada, tampouco, a ver, un día un día, un día un día. Bueno, Podemos, a sin min problema. dame que Daniel non é tampouco de botarse a dormir así todas as horas, non? O sea, dame a sensación, igual me equivoco, que igual aínda ahora se costa dormirte un rato, non? E todo eso. Sí, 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 no, normalmente pois vexo un pouco a tele, miro un pouco o Instagram, contesto algún mensaxe, tal, non só, a ver, a mellor un par de horas andas por aí rulando polo camarote. Tampouco durmo siesta, suelo facer bici, normalmente suelo facer bici, temos unha bici, un rodillo e unha bici que puxemos agora esta campaña, antes tiñamos unha estática, nesta campaña puxemos unha bici en rodillo e gastas un pouco o corpo, pasar un pouco o rato. Bueno, como está sendo a marea? Contanos un pouco estes 3 meses, como foron, onde estivéchedes, porque vin que estes días cambiachedes de lugar. Bueno, un pouco, se nos podes facer un Sí, percorrido polo que foron estes 3 meses de marea. pois estes 3 meses, bueno, fixemos 3 descargas xa, fomos 3 veces a terra a descargar. Bueno, está sendo un pouco movida porque nos tocou época de monzón. Aquí estamos en época de monzón, chove bastante, hai bastante vento, eh, isto menease bastante. Hai días que se menea máis, hai días que se menea menos, pero bueno, menease un pouco máis. Polo demais, todo ben. Algún problemilla que outro, por exemplo, ahora temos un problema cas patacas, que metemos 300 kilos de patacas e vai haber que botalas pola borda, prácticamente, Porque porque tiñan o están. bicho, que estaban malas. No, están malas, son unha pataca que ven con moita auga, está hueca, non? Nós chamámoslle patacas huecas Sí. na miña zona. Están huecas. En vez de mellorar a comida, estropeana. Entón son problemas que temos aquí. É dicir, Claro, son e como as solventas? cousas que che pasan. Claro, pero por exemplo, mira, pois aí que xa adentramos un pouco no teu traballo, non? Como solventas, por exemplo, unha situación destas que te pillan alta mar e o mellor hasta o seguinte día que vayades aí a terra, non sei canto Sí. pasará, como solventas eso? Ahora un mes, tranquilamente, un Fuf, mes ou un mes algo non volveremos a terra hasta que nos toque marchar. Ahora mismo teño un pouco de pataca bella, eh, es- vámola estirando, por decir así, pero é complicado, pois das un pouco máis de pasta, das menos pataca, intentas racionar un pouco máis a pataca, pero xa sabes que cando algo falta,
todo o mundo quere. Entón, é a lei que eso é sempre así. Entón, nada, son eso, pequenos detalles que che van pasando. Despois, esta campaña, estes 3 meses tamén, collemos moi pouco peixe de objeto. Entón, claro, o peixe, pois, ti sempre vas alternando, non? Peixe de objeto, peixe que compras de provisión, pois sempre andas un pouco máis xusto, porque collemos moi pouco peixe que non sea atún. Entón, claro, tens que tirar máis de atún, cousas que van pasando. Eso. Aquí, vamos capeando un pouco o temporal, por Porque, decirlo claro, así de porque, alguma porque forma. durante estos 4 meses, principalmente o que capturades a nivel de barco de traballo, o principal que se captura é atún. Atún, sí, non só pescamos atún. Que pasa? Que no Instagram puxen, creo que ayer ou antes de ayer, como facían o objeto, non? Que é un objeto que tiran a auga cunha baliza, eso aí pois crea un ecosistema e o atún vai a comer aí e nós só pescamos. Esta campaña anduvemos moi pouco o objeto, anduvemos todo a peixe a flote, é dicir, os miradores van mirando o peixe e nos largamos. Entonces, cando o peixe está a flote, leva moi, casi non leva outras especies, solo hai atún. Claro. Entonces, claro, solo hai atún. Non colles magi-magi, non colles cherna, non, eso non ven nada deso. Non colles, pois, outros peixes que veñen, non? Entón, eso reduceche un pouco a cantidade de peixe que tes. Que tirar máis de peixe que compras en terra, e claro, andas un pouco máis xusto. Andas un pouco máis xusto. Son Pero, cousas pero, as que pasan. Normalmente andas máis ao objeto, entón, pois eso, sempre tes máis variedade. Esta vez tes menos variedade. pero fame non pasades, non me preocupes. No, no, fame non pasamos, no. Si siguen o Instagram xa ven que todos os días hai comida e fame non pasamos, no. Ou eso espero, nadie se queixou, estou falando eu son o cociñeiro, nadie se me queixou. A ver, pero bueno, creo que fame non pasamos, no. Oye, pasachedes días fastidiados por isto do monzón, porque o voso barco de que tamaño é? Un barco grande, non? No, o noso barco é un barco grande, sí, ten 100 e pico metros de largo por 16 de ancho ou 17 de ancho, así, dos máis grandes que hai. Pero bueno, sí que se pasaron días de ter todo ben trincado e sobre todo cando estás largado porque o barco está escorado para un costado e se move moito, non? Porque te colle carrede no mar Como fas, se move bastante. como fas para cociñar cando o barco está tumbado? A ver, explícame. Eu estaba non sabía se íbamos a poder ver en algún momento algunha imaxe da cociña, pero é complicado porque tanto que están ahora mismo Sí, nos é un baños, pouco todo eso, complicado, ¿no? sí. Pero como fas? Eso xa, basta acostumbrando, é dicir, normalmente o que faz é usar, pois eso, olas máis altas, non? Para que o balance non se cae. No Instagram hai algunha que outra. Por exemplo, hai, non sei, a semana pasada creo que foi, tiña un biscoito no forno para postre que era un biscoito con mazá tiño no forno, xa estaba cuajando, eu acababa de miralo e xa estaba cuajando. E de repente deu un golpe unha ola destas tontas, pegoulle, nós estábamos largados, e o biscoito pegou na parte de atrás do forno. Ves as imaxes? Teño as imaxes no Instagram. Levantouse así e pum, pegou todo a basura. Tirado a basura. Cousas que che pasan, é dicir, son cousas que van pasando. Mira, Bueno, estaba vendo o menú de onte, do día 5 de setembro, e o desayuno foron galletas de canela e almendra, o bocadillo a media mañá, sándwich de jamón e queso o pavo e queso. A comida, garbanzos, espada a plancha con vinagrete de tomate, pollo frito e fruta. E a cea, sopa, ensalada de atún al horno, ternera con champiñones e mousse de limón. Non, fame non pasan, No, fame non pasa, eu creo que non, que non lle gusta unha cousa, gustalle outra, é dicir, non, fame non creo que pase. Dani, repetides tripulación, quero dicir, de cada marea que ides facer, repetides tripulación ou sempre se incorpora O que son mandos, os mandos, é dicir, capitán, jefe, segundo oficial, engrasadores, bueno, eso sí, vamos e vimos xuntos. Despois o que é mariñeiros, limpias e tal, eso témolos media campaña, o cho, por exemplo, eu tuve en 2 meses un cho e agora teño outro, non? Antes tuve en Amori e agora teño a Uma.
O camarero no, por exemplo, esta campaña tócame 4 meses comigo, a campaña tocarán 2, van rotando, eles van rotando, porque eles están 4 e 2, entón van rotando, nós estamos 4 e 4. Nós subimos todos e baixamos todos. Eu, por un decir, veño co patrón, co capitán e co jefe, e marcho co patrón, capitán e jefe. Os mandos, nós andamos sempre xuntos. Os Claro, demais non, os demais van rotando. eu digo porque eso tamén che dá a ti que cada vez que hai cambio de tripulación tamén igual tens que facer algún cambio nos menús ou nos pratos ou elaborar algo novo, non? Vaiseme cortando, cortasme. Escoitasme, a ver, repito a pregunta. Quero dicir, o cambio de tripulación Si, repite. vale, decía eu que o cambio de tripulación tamén che leva a facer cambios a veces nalgún prato ou facer algunha cousa nova porque chega algún novo con algo que quere máis, bueno, non sei se iso influye tamén. No, a ver, máis ou menos eles non solen, o sea, aquí o que máis piden eles é, pois as comidas típicas deles, non? Entón, Sí. pois eso, eles é o que che digo, esta campaña é un pouco diferente porque temos moi pouco peixe do objeto, entón eles tampouco traen pois peixe para freír, che din, oye, faime este peixe que vou meter en salsa ou tal. Entón temos un pouco menos. Se vedes os menús do domingo, por exemplo, que normalmente se fai pois para nós facemos pinchos, para eles facemos a comidas típicas deles. Esta campaña casi sempre se dá o cordero ou moi poucas veces se dá peixe. Por qué? Porque non temos peixe de objeto. E eles o que queren é ese barracuda, por exemplo. A eles a barracuda encántalle. É unha barracuda de escama, non é a lisa, é a barracuda de escama que é moi rica. Eles o que queren a frita, sobre todo en salsa mandinga. Esta campaña apenas se dou porque non hai, sabes? Entonces, suelo lle dar cordero ou polo ou así, sabes? Porque a maioría son musulmáns. Claro. Que eso tamén nos influye. Ahora, por exemplo, neste relevo que tuvemos deles, viñeron bastantes que son cristiáns. Entonces, claro, xa podo dar máis porco para eles, pero teño Claro. ahora mismo debo ter 18 ou 19, entre 18 e 20 musulmáns, a favor. Claro, pero por Os eso, restos son cristiáns. xa solamente eso a ti influeche bastante, non? Esos cambios ou Claro. A mí inflúyeme porque teño que cambiar. Se fago porco, é dicir, mañán, por exemplo, teño costilla de porco. Teño que ter outra cousa para os musulmáns. Teño polo. Eles van comer zancos de polo ao forno. Nós vamos a comer os cristianos costilla de porco, eles zanco. Que por outra parte non saben o que se perde, porque non comer porco é algo. Pero bueno, cada un. 20 musulmáns de 40 tripulación. Canto é a tripulación? Era Sí, a tripulación ahora somos 42. 42. O sea, a mitad de musulmáns. Ou Casi a metade. musulmán, máis. Sí, casi a metade. 18, 19, 20. Hai algún que ao mellor, bueno, é musulmán, pero non é tan rígido, pois, ao mellor pode ser que coma ou non, depende un pouco. Eso xa, pero xa entre a mitade son musulmáns. Bueno, e quédache todavía un mes, pero en un mes xa voltas para casa outra vez, non? Sí, nun mes xa volto para casa outra vez, sí. Bueno, xa estás pensando que vas a facer cando voltes para aquí, para terra? Non, a verdade é que non, porque non estou pensando porque é que isto xa absórbeme bastante. Estamos aquí, xa ahora xa o cansancio xa acumulado, xa só pensas en volver e desconectar un pouco do barco, porque ao final son 3 meses. Fíjate conta que aquí entras, o primer día que entras, aquí, por exemplo, esta campaña, chegamos ás 10 da mañán ao barco, subín arriba, me cambiei e diño relevo ao meu compañeiro, el se foi e eu xa empecé a traballar. Ese día xa dixen a comida e a cea. É dicir, aquí non, e xa é diario. Claro, porque Entón, todo o mundo dirá, eso está de maravilla, porque estás 5 meses ou 4 meses traballando e despois 4 na casa. Pero hai que estar esos meses seguidos sin pisar a casa, sin baixar o barco, sin parar de traballar, non? Hai que pensar que cando o teu xefe che dá 4 meses de vacacións é porque xa chas quitou do lombo, aquí nadie regala nada. Claro. A ver, estamos ben, estou ben, é dicir, aquí estamos ben e tal, non nos queixamos e tal, pero quero dicir que isto é continuo, isto non para, aquí dá igual que sea domingo, festivo, festa de guardar, aquí un domingo a mellor largas 3 ou 4 veces, é dicir, dá igual. Aquí, se hai peixe, ti vas largar. E ti teño que dar de comer todos os días. Tamén os que vexan a entrevista no YouTube dentro dunhas semanas
a cariña que tes agora de cansancio, porque a entrevista anterior era todo sorriso, todo... Agora tes unha Sí, cariña... é diferente, sí, a ver, ahora como vos digo, xa levamos aquí 3 meses, ao final Claro, o cansancio vais acumulando, pues, é iso, despois non son unha persona que, pois, ao mellor, quería que dormir un pouco máis ou tal, non durmo tanto, entonces eso ao final vai acumulando, claro. sí, é Por normal. certo, Despois outra cousa é esa, que todos os días tens que estar pensando que vou facer, que tal, claro, Hoxe, por exemplo, sin máis, estábamos na cociña e veo o capitán, que ya sabes que vas a hacer el domingo de postre, yo, ni idea, tío, no sé, ¿qué te apetece? Dime tú qué quieres, tío. Tarta de queso, genial, me acaba de sacar un peso de encima, ¿sabes? A min que veña alguén á cociña e me diga, oye, apeteceme comer isto, para min casi é é unha alegría, genial, claro. digo, unha menos. Oye, mira, quedan uns 2 minutos. Non sei se está presentable o camarote para que nos podas ensinar un pouquiño Sí, onde habita o Capitán Tarteras cando non está metido na sí, cociña, non? mira. Mirade, Esto non sei se se pode xirar, podo xirar esta cámara, que non teño nin idea. da Non sei igual, se se non non vai teño nos que enseñar dicindo, votos. Bueno, sí, mira, pois este é o catre, é dicir, o camarote, aí está a tele, hoxe son Goku porque Son estou Goku, claro. viciado. Aquí teño o tendeiro, o tendeiro, a nevera, nada, aquí o baño xa, isto é un camarote, ou máis ou menos son todos iguales, o capitán, o jefe e tal teñen despacho e máis o patrón e tal, pero despois os demais son todos así. Hai algún abaixo que ten litera, Ajá. pero teñen baño, Bueno, todos oye, teñen baño e tal. nin tan mal, eu non sei, No, Emilio, non. que No, opina, pero está moi ben. Teño visto casas máis Habría... pequenas, Sí, seguramente. Hai algún piso en Madrid a alquilar sí, por, sí. Por iso, por iso. por bastante pasta máis pequena, seguro. Bueno, o que Sí. sí é certo é que sempre é un gustazo falar contigo, Dani. Imagino que a nosa terceira cita xa terá que ser gravar en persoa, de alguna maneira, Sí, eu xa, creo que xa sí, ¿no? aproveitaremos De alguna maneira. cando veñas de volta, pero creo que sí que sería guapo que nos poidéramos ver en persoa, pero queremos agradecerche moitísimo o teu tempo de descanso que adicas a estar connosco un ratiño aquí charlando e contándolle a xente historias de alta mar, non? Dun cociñeiro en alta mar, bueno, que creo que é maravilloso e con que a xente o pase a cuarta parte do ben que o pasamos nós charlando, xa me dou por máis que satisfeito. Non sei Sí, a verdade é que sí. Sí. Así que mandamos saudos para terras de Pontecesures, para a familia, se está Sí, escoitando. moitos saúdos, sí, bueno, xa nos vamos ver pronto, ahora xa queda pouco, xa pronto nos vemos. Pois aí o tedes o Capitán Tarteras que podedes seguilo nas redes, en Instagram, xa sabedes. Emilio Vila, grazas compañeiro como sempre. Gracias a vos, gracias Dani. E nos seguimos Moitas gracias a vos. e nos seguimos